Ana Pontón tentou colocar ao Partido Popular ao lado dos que son tolerantes coa violencia de xénero. Todo isto é moi duro escoitalo, pertencendo a este partido político, pero moito máis doloroso é facelo militando no Partido Popular sendo muller. Que foi para nós un dos episodios máis tristes dos últimos tempos. Ninguén poderá decir que... Bo día. Cando a voceira do Bloque Nacionalista Galego, porque estamos acostumados a recibir todo tipo de crítica. Moitas grazas. Moitas grazas. En salvar vidas traballamos. En protexer as mulleres dos que creen que a súa forza non permite decir calquera cousa. Por aí non paso, por aí non pasamos as mulleres que aquí estamos e os homes do Partido Popular de Galicia. As autónomas nos chamaron para pedirnos as bases reguladoras deste programa de inserción desde fai moitos anos, desde fai moitísimos anos, porque creemos como administración autonómica na loita contra a violencia de xénero, sin paliativos. Os centros educativos para abordar o tema da coeducación e a prevención